trabajar en un pueblo. Monte Rosso. Desde aquí borramos lunes nunca más. E esto es un principio, solamente un principio, de lo que podemos llegar a hacer todos juntos. Nada más. Muchas gracias por venir. Arriba de los adiante. Temos algo que dicir, é porque estamos vivos. E como estamos vivos,
conceptos expansivos por un monte vivo, escribiu, empeza así: estamos fartas da morte. Da morte dos nosos montes, ríos, océanos. Estamos fartas da morte do noso país. Ainda que para ser exactas, deberíamos dicir que do que estamos fartas é do asasinato do noso país. Estamos fartas de que arda, literalmente, a metade da Galiza, ano sí e ano tamén. A Xunta recoñece que con esta última baixa de incendios se perderon máis de 49.000 hectáreas en máis de 250 incendios. 49.000 hectáreas son unha pequena nación na que habitaban curuxas, raposos, lobos, xamarins, esquilos, cabalos, porcos, teixos, ratiños, lucigús e moito máis. Animais que para as nosas fillas e fillos tal vez só existan en fábulas, que para a veciñanza dun barrio de cidade son só unha anécdota distante, pero que son a realidade cotiá da Galiza rural, da pouca que nos queda. Porque tamén estamos fartas de que o rural sexa só un escenario do Camiño de Santiago, un póster de campaña turística institucional, e que en realidade o que se planee para esa importantísima parte do territorio dende a Xunta sexa a despoboación absoluta, o abandono, a condena, o embalse, o aeroxerador, materia prima para papeleiras, mineiras, para hemosamina de todo, eléctricas.
unha gran vía é porque somos un país rural, somos aldea. E por moito piche que se bote, por moito que se asfalte e humanice, seguiremos sendo aldea. Por iso estamos fartas de que se lle miren as costas ao rural, cando este nos persegue e se instala escasos metros das nosas rúas peonís. Estamos fartas de que non se den as posibilidades, servizos, emprego e comunicacións que necesitamos para vivir e dinamizar de verdade o corazón das provincias rurais galegas, que son o corazón ecolóxico do país. De que ali só se semente combustible para os nosos montes. Estamos fartas, porque eses montes xa non son nosos. Fartas de que se fomente, premie e patrocine o cultivo de especies como o eucalipto, coa falsa idea de que é o único monte rendible. Levamos medio século fiscando a pólvora das especies foráneas e despois estrananos que arda. Despois acórdanos de Santa Bárbara, aínda que neste caso acordámonos da Santa cando non chove. Thank you.
saída. Como se só un milagre nos pudese salvar de ter un goberno ausente, negligente e responsable. Un goberno que desatende a prevención de incendios e comercio e extinción. Un goberno que, ademais, descarga todas as culpas no enemigo nebuloso do terrorismo incendiario, que evita facer calquera tipo de reflexión, autocrítica ou consulta. Chover, choverá, e barrerá as cinzas, e os eucaliptos volverán a estar verdes en pocas semanas. Pero unha política que leva 4 décadas demostrándose inútil para o problema dos incendios no noso país non a vai levar a auga por moito que rece. Un goberno que acusa a climatoloxía, pero non se prepara para ela, non o vai lavar a riada. Unha xestión que banaliza o cambio climático non desaparece cunha borrasca oportuna. Somos nós, un pobo que berra a súa indignación, quen pode facer que isto mude. Porque estamos fartas de que se diga que somos unha sociedade inmóvil, mansa, o país de hecho que hai, do que se lleva en facer. Fartas desta mentira, de que unha vez e outra se nos marque, e nos marquemos, cual é a escarlata do autor. Porque somos unha nación grande, que se arremanga e fai cadeas de caldeiros, que a toda a veciñanza defende o seu e o de todas. Non hai cabido odio a nós porque vamos a nosa terra, os seus montes, ríos, océanos e xentes. País manso, un país desarmado, e nos estamos armadas pola forza do noso amor, que, como dixo Lugoneira, non pode ser inútil. Por iso, estamos fartas da morte, fartas do asesinato. Especies frondosas autóctonas.
tales como cereixeiras, carballos, castiñeiros. Queremos un modelo de monte que sexa sostible ecolóxicamente, socialmente e económicamente. Dous, que se doten as comarcas rurais de medios e oportunidades para fixar a poboación e evitar así o abandono das terras e montes. Que traballar a terra e o monte poida ser unha saída económica. Así estarán cuidada e atendida. 3. Que a extinción de incendios deixe de ser un negocio e se converta nun medio que sirva a todas e a todos. Un medio coordinado, eficaz, dotado de medios humanos, técnicos e económicos. 4. Que dentro do noso goberno se traballe con conciencia ecolóxica e non en base a intereses económicos que só fomenten a riqueza para uns poucos, unhas pocas empresas privadas, e que se garanta así un futuro digno para as xeracións vindeiras. Que se fagan esforzos por espallar esa conciencia ecolóxica á sociedade, traballando en educación e concienciación. Berremos a nosa indignación.
quieta. O Prestixa non lo, xa non a presentou e foi un movimento que debería renacer ou polo menos pasar ese espírito, porque realmente o do monte pode ser gravísimo. Temos unha xeración de lumes novos, temos unha cantidad de información que están tapando e que realmente hai que buscar. E eu o que veño é pois a chamar un pouco a que busquedes eses grandes lumes que están pasando en Alberta, que é unha cidade, sei que moi rica, de Canadá. Arderon 3.000 vivendas, dicen, con edificios polo medio, e hai como 6 ou 7 incendios locos que xa pasaron en todo o mundo, que tampouco están chegando. Pero aquí, además, hai un negocio grandísimo que é complicadísimo de entender, pero que realmente eles non van a parar de levar adiante. A máquina do capital nunca para. Agora mesmo a Xunta de Galiza xa aprobou antes de nobrar o traspaso de todo o patrimonio forestal galego, que está cuantificado, que cuantificaron en millóns, que o que queren eles, e o pasaron da Consellería de Medio Rural a Consellería de Economía. Este foi un dos primeiros pasos. Pero o segundo paso foi que en outubro, no Dogra, xa está publicado que as cortas de madeira, as cortas de árboles, que ata agora os madeiristas tiñan que pedir un permiso, unha autorización, chamábase, e ti na túa casa te tiñas madeira e querías cortar, tiñas que fazer unha comunicación. Eso acaban de aprobar un decreto no que só fai falta unha declaración de responsabilidade, como as grandes multinacionais en outros sectores. Eso é que darle a ENCE e a FINSA e o monopolio do eucalipto o monte na man. Ademais, acaban de facer unha xencia galega da industria da madeira, que é deses entes chiringos que parece que non van funcionar, pero que ten cuadros de personal, están buscando competencias. Non están quietos. O capital non está quieto e a sociedade non debe estar quieta. Eu só quero advertir do que estamos vendo dende dentro, dar as gracias a xente que se fai eco de todo o que está pasando e buscar información, que está todo por aí, a dar de cano. Lumes novos!